estamos en Monterroso, e hoxe celebramos o cuarto GP de Carrilanas de Monterroso. Este tema Carrilanas está formada a partir dunha bañera, que ten polo menos 12 anos. Correr, bueno, queríamos que correra máis, pero bueno, principalmente que sea segura. Somos tres pilotos. Preparadísimos, xa ves. Polo menos preparados por golpes, porque algún vamos levar. A distancia do circuito deve ser un kilómetro, por aí. Se o facemos inteiro, claro. Cuatro ferros soldamos dous domingos pola tarde. O volante trouxemos aí donde da empresa onde traballamos. Unha garantía. Que temble de Monterroso, porque aquí chegamos de Rodeiro, os Cambotes, os mellores pilotos de todo Galicia. A miña moto tuvo un golpe outro día co coche, estaba un poquinho castigada a espalda. Dedico este gran premio a ela. Pois Silvia, desde aquí para ti, con todo o corazón. A chegar e a ganar. Veremos te, Silvia. Vamos deixar o pabellón ben alto. Aquí temos a nosa carrilana, con marca de San Breixo, que vamos a reventar con letras balados, imos tirar cos tipos todos, imos a reventar todo. Ten de peculiar unha cousa. Levántala de diante, a dirección gírase na sola. Va a coller as curvas. O vai para tocarlle o volante. Básicamente son dúas rodas de scooter, o asiento dun tractor, reformado. O importante é participar, non se mancar. Temos asistencia. Traemos as augas e tal, para poñer forza e tal. E vou ir de coche escoba, vou facer as funcións ca farolillo para que a xente se vai apartando, cuidado que vai empezar e pode haber un accidente. Xente Arleira! Aquí é onde tiña que estar eu sobre este asfalto, pero... Así. O ano pasado houve unha pequena incidencia aí nesa curva de arriba, perdemos o control, cicatrices, como podes ver aquí, por aquí, quedou por dilatar, a pesar de como pasou, teño pensado volver para aquí. Ano pasado? Ano pasado contra a pared? Este ano ele agarrou o coxinho e un gustosis para que amortiguara mal o golpe, e non se pone contra a pared. Me gustaría abrir a torre, tener moita desta xente, porque, bueno, está de lo vendo, que espectáculo, 100%. Hoxe con cámara por primeira vez nun programa de televisión. E foi para Vaya Trobla, mirade que imaxen conseguí. Mira que tú estás rica. Ainda que houve un que outro incidente, pois non houve ningún dano grave que lamentar. E bueno, imos entregar uns premios para os máis rápidos e outro para a carrilada máis original.